A ver, nenos e nenas, o día 24 de febreiro celebramos o día de... Rosalía de Castro. Vale, Rosalía de Castro naceu en... Patagón. E casou con... Manuel Uría. Vale, e dous libros moi importantes de Rosalía. Follas novas e cantares galegos. Estrela no vi con cantar e vina tan soia na noite sen fin que ainda recei pola probe da tola eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar